E se o noso presidente non fala galego, se non llo falan na escola os nenos, dime que faremos, que será de nós, que seremos? Se morre o galego morremos todos, morren os velliños, tamén os novos. Morre a identidade e morre o pobo, porque a lingua fala de nós e dinos quen somos. E se morre o galego eu vou con el, non quero ese mundo, non o quero ver. Eu non quero ter que dicirlle a meu fillo que deixei morrer o que seu bisavó loitou tanto por ter. Hai meses que non escoito o galego no Obradoiro e coido que iso a Santiago xa non lle preocupa moito. Hai meses que me descoido e cambio o castelán nas tendas. Hai meses que me vendo, pero xa arrinqueime as vendas. Perecen os trazos cos que aprendín a ler. Nos cadernos das nenas que me van ver morrer. Sobra tinta se non hai oco no seu papel. Só hai liñas pra voz dos cartos, pra voz do rei. Estamos perdendo o puto nome, comendo que todo o mundo come, quedando con fame, bailando memes, falando inglés. Non sei se o ves, e ti quen es, de que nos vale? Dime de que. E ti que te queixas do proteccionismo, se es quen pon reixas e quen pon en risco unha lingua viva, nobre sometida pola tiranía do chamado un día decreto de trilingüismo. Se morre o individualismo, morre a cultura, morre a dozura, morre a alma, morre a paixón, morre o país en mans da globalización que está a convertir a lingua en mera comunicación, como indicación do que fica detrás do autodesprezo. Son vítima da centralización, da tiranía dos prezos. Quixen deixar por escrito que levo no corazón, por se mañá perezo. Perecen os trazos cos que aprendín a ler. Nos cadernos das nenas que me van ver morrer. Sobra tinta se non hai oco no seu papel. Só hai liñas pra voz dos cartos, pra voz dos reis. Ti que pensas? O sea, crees que o galego deixara de falarse? En Galicia non se debe de deixar, eh? O sea, non... Xa, pero... Claro, es nuestro idioma.